Ola, son Daniela Dubra Ríos e hoxe vou vos falar sobre o libro de O corazón de Xúpiter, que é un libro que escribiu Ledicia Costas. Ela é unha escritora galega que escribiu libros como Escarlatina ou Golpes de luz. Este libro trata dunha rapaza chamada Isla que se muda á rexión. Isla é unha aficionada da astronomía e todas as noites, co seu telescopio, mira as estrelas e planetas. Casiopea era o nick que empregaba ela para os foros de astronomía. Unha noite chegoulle unha mensaxe dun tal Xúpiter. A partir dese día falaban todas as noites. Cando comenzaron as clases, Isla coñeceu a Mar e rapidamente volvéronse íntimas amigas. Cando Isla lle contou á súa nova amiga a historia de Xúpiter, a esta fíxolle sospeitar un pouco a que podía ser un acosador, pero Isla negouse a pensar iso xa que estaba moi namorada. O día de San Xoán, Isla e Xúpiter íanse coñecer. Cumpliría Xúpiter as expectativas de Isla? Sería quen ela esperaba que fose? Lee o libro e descubriralo. Este libro encantoume porque paréceme que transmite unha mensaxe moi importante sobre as redes sociais. O meu personaxe favorito é Mar porque paréceme unha moi boa amiga que sempre apoia e aconsella a Isla.